Con moitas ganas, así retomaban hoxe a súa actividade a maioría de bares e restaurantes despois de semanas de peche a consecuencia da pandemia. A verdade é que temos unhas ganas enormes de facer o noso traballo ben, que todo o mundo quede contento. Había moitas ganas, a verdade, moitas. Había moitas ganas de volver. E vaia se notou. A rúa Peonil de Boiro, unha das principais arterias comerciais da vila, amenceu esta mañá con maior balbordo, sen esquecer tampouco o cheiro a café. Ese que apuraban os clientes a primeira hora da mañá. Moitos disfrutaban del na terraza, e outros, en cambio, no interior dos locais, que xa se pode. A verdade é que estamos un pouco extraños, non? Porque despois de abrir solo terraza, despois pasamos a estar cerrados solo para levar. E a verdade é que estamos un pouco extraños porque pasamos de ter dentro e fora. A ver, de momento, nada mal, a xente, pois ainda é cedo e tal, pero temos uns clientes que nos apoian moitísimo. Neste tempo que estuvemos cerrados para levar, pois non estuvemos mal, moita xente veu aquí, e hoxe que estamos cos portas abertas temos moitos ánimos de toda a nosa clientela. Os hostaleiros confían en que a reapertura, que se fai coas máximas garantías, non sexa algo temporal, e que non se produza de novo unha volta atrás. Algo que para moitos deles sería xa irreparable. Si con suerte podemos aumentalo un pouquiño, como estaba antes, nos próximos meses. Sempre quedas con medo de volver a cerrar e tal, pero esperemos que a cousa siga así de ben e que podamos traballar como nós queremos. A ver de cara á Semana Santa que como vai a situación o que di, pero sí que hai ganas a xente ten ganas de poder vir tomar algo polas tardes, poder salir, poder facer vida.